Ola, somos Emma E Lara. e hoxe imos falar sobre Rosalía de Castro. Rosalía de Castro foi unha escritora e poetisa do século XIX. Tamén foi unha das primeiras feministas en España, xa que nos seus escritos defendía as mulleres. Grazas ao seu libro Cantares galegos axudou a que a lingua galega volvese a ser valorada e respetada. Naceu o 23 de febreiro de 1837 en Santiago de Compostela e faleceu o 15 de xullo de 1875 en Padrón, aos 48 anos de idade, a causa dun cancro de útero. Os pais de Rosalía de Castro eran José Martínez Biojo e María Teresa da Cruz Castro. O seu marido era Manuel Murguía, co que tivo 7 fillos. Unha das frases máis famosas que dixo na súa vida foi: "A tristeza, compañeira inseparable, camiña cos meus pasos". Rosalía escribiu varios libros. Os máis coñecidos foron Cantares galegos, Follas novas, En las orillas del Sar e La hija del mar. Cada 17 de maio celébrase na súa honra o Día das Letras Galegas. E o Día de Rosalía de Castro é o 23 de febreiro debido a que é o día que naceu. A súa cara apareceu nos billetes de 500 pesetas en un avión.